Pois todo a punto no plató para dar comezo a ese minuto final, pero antes, se vos tamén queredes ser protagonistas no Atrápame, non só dentro do sofá, senón tamén aquí en plató, xa sabedes, 618-388-087. Aquí agradamos por vos, como estamos xe gozando aí con Elías, que nos estará disfrutando, gozando, sufrindo un pouquiño aí arriba. Tens algo de presión ou como ves? Un pouco, sí. Pola altura que hai, máis que nada, pero... Pois a altura non sei, o polo de momento está dando sorte. A verdad que sí, esperemos que siga así. E ainda nos pode dar máis sorte, ollo, que no bote hai 20.700 euros. Aí os ves. Elías, como sabes, isto vai de 5 preguntas. Unha por tema, e 60 segundos para conseguir esas 5 respostas correctas. Os temas de hoxe cales son? Pois imos coñecelos. Xogaremos con lugares, saúde, debuxos, dinastías e pés. Cada acerto premiado con 100 euros. Como sabes, se consigues o pleno, levas os 20.700 euros de bote. Preparado? Pois imos aló, moita sorte, Elías. Moitas gracias. 60 segundos por diante. E tempo, lugares. En que país europeo está a Catedral de Colonia? Alemania. É correcto. Saúde, que bioquímico español creou na década de 1960 o ibuprofeno? Ramón Cajal. Non é correcto. Debuxos. Que diminutos debuxos animados eran coñecidos como The Smurfs nos países de fala inglesa? Os pitufos. É correcto. Dinastías. En que continente gobernou a dinastía carolinxia? En Macedonia. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Continente, Cona. Efectivamente, ou como se diga, eu que che iba a recordar, non te preocupes, que ainda queda máis de medio minuto. Xa sabes o que queres respostar. Ademais, continentes non é caixa 14. Xa. Na segunda volta vas ter opcións de dar polo menos un par deles. Buscamos o continente que gobernou na dinastía carolinxia, buscamos un bioquímico español que nos 60 creou o ibuprofeno. E o que haberá na categoría de pés. Máis de medio minuto por diante. Preparado para continuar? Sí? Pois veña, atento, Elías. E tempo, non é correcto. Pés, afección cutánea producida nos pés por un fungo. Paso. Non é correcto. Saúde, Paso. non é correcto. Dinastías, Europa. é correcto. Pés, afección cutánea producida nos pés por un fungo. Que me dis, 9 segundos? Podalgia. Paramos o tempo, a falta de 7 segundos, que poden ser definitivos. Así que penso ben, buscamos afección cutánea producida nos pés por un fungo e a ver se hai algún bioquímico español que nos 60 crease ibuprofeno. Pero tes 7 segundos para darme algunha resposta nestas categorías. Preparado, Elías? Sí. Pois veña, ánimo, 7 segundos por diante. Tempo, non é correcto. Saúde, Carlos Ibuprofeno. non é correcto. Pés, Fungicida. ai, non é correcto. É tempo. Ata aquí, aplauso para Elías, moi ben xogado. Ben respostados as 3 categorías. E estou seguro que a de pés, non digo arrepentir, pero vaiche soar. O pé de atleta. Sí que me sona, pero Pé de atleta. non a sacaba na vida ahora. Pois é este fungo que afecta moitas veces aí aos nosos pés. En saúde era Antonio Rivera, ese bioquímico español que creou nos 60 o ibuprofeno. Carlos Ibuprofeno. Non estivo mal de Carlos Ibuprofeno, pero ese triple quedou un pouquiño corto. Inda así, 3 acertos que teñen premio, por suposto, 300 euriños que van para a rúa con Elías. Meu foi un placer, graciñas por vir, moi amable. E os da casa, graciñas tamén por acompañarnos. O próximo día, máis cartos no bote, xogaremos por 20.800 euros. Vémonos ata a festa!